Bueno, pois eu, mira, eu fui feliz. Eso me refiero. Eu fui feliz. E sigo sendo feliz. E sabes por que tamén sigo sendo feliz? Penso eu. O egoísmo é o mal malo que pode existir. E a envidia. O descenso. O sea que usted naceu no ano 28, por aí, 26. 26? Sí. 26. Nacen En que mes? en abril. En abril? Sí. Ah, O día moi 3 de ben. abril. O día 3 de abril. Cumprín 93 anos. 93? Sí. Bueno, non... Usted está para engañarme ou que? Usted non ten 93 anos. Por o día do 26. Xa, pero... O aspecto que ten, 96. está usted como de 15, para ir usted máis eu ar Montesor. Sí, carallo. Aí eu fumei casco. Aquí? Carallo, sí, sempre. Aquí? O pai a particulares e todo. Houve un factor que foi o que máis nos sorprendiu, eu creo. Sí, estaba particular disto, no grau e eso. E cando era no grau, fomos, ainda fui eu e o Paco, o primo deses, había este, que había un maestro ali, e daba no alemán, e vamos ás tarde, a mediodía xa. Ali a... Sí. O sea que lles daba unha boa formación, non? Sí, dice o meu pai sempre para a escuela só foi Eso é o importante. esquisito, sabes? Sí. Que me levaron. E entonces aquilo xa cando sabía as 4 reglas a meu pai xa lle parecía carallo que eu era, e me daba sempre moi ben as cuentas, sabes? Non, xa se ve. Antes dicía, me dis para agora nada, desde aquela que xa empecé a traballar, pero... Claro, véselle na expresión. Recórdaseme porque dicía meu pai, vendíamos luguiño. E había, claro, pesábalo aí na estación. Había que saber o que pesaba, o vacío e o polo cargado, e por reducilo a tantas cántaras, tantos litros, a cántara tanto, os litros a tanto, eso xa lle facía a conta, sabes, o media de a conta do neno xa sabe. De pequeno non che se olvida nada. Bueno, que tedes cabeza. Non, o carallo que nin cabeza, home, gracias a Dios, pero se falla non é nada, pero de pequeno, o que che fai ben e o que che fai mal, bueno, os xogos e todo eso, non se recorda, non che se olvida. Recórdome que viña o saco, o azúcar, viña sacos de 100 kilos, e viña a casa, viña unhas pedras por o meu pai do Guimbas, ese o Pedro deu para o pai, non? O pai do Guimbas sempre estaba ali medio sentado, sempre estaba topeneando. Entonces, alguna vez ainda fun eu, e eu pasabas, como tiña o saco de sentar a porta, pasabas pola calle, e collías, topabas con unha pedrinha de azúcar, carallo. Sí. O sea que usted fixo a mili en Jaca. En Jaca. Me cago na leche. Canta neve. Sí, señor, moito. Bueno, había unha pouco máis que aquí. Bueno, en Jaca ainda menos mal, pero despois de uns 3 meses destacado en Río Seta, e chamaban Candanchú. Era máis para arriba, en Candanchú. Sí, en Candanchú que está... Onde está a estación hoxe de esquí? Xusto. Aquelo, só tiña medo que me tocara a esquiar. Pero eu tuve unha suerte que tiña un compañeiro de soldou, éramos os dous cornetas, eu era a corneta, foi corneta. E eu, para librarme do frío, cando veu un dedo de permiso do soldón, mandei-lle encargar un gargalocho, mandou un gargalochas, e calcetinas de lá. O carallo, eu volvía hasta con calcetinas ali dormín e lá dormís. E as gargalochas. Os pobres militares daron aqueles zapatos que vían a bauga e al chamullo de no Zerengo. Como? Roxos, todos xa, os pobriños medios en 3 meses aquí, medio descalzos. E cando fui o capitán para mandarnos para pasar revisión para as armas e a xente. E o uniforme? E o uniforme. Eu puxeme os zapatos, aquí nos galotos, estaban os zapatos tamén, e puxeme os zapatos brillantes, brillaban tantos como o do comandante. Non os usaron. Claro, non os usaron. Claro. E entonces, pasou,
puso a revista, 40 días de permiso. Levaba 13 meses que ainda non me era a casa. Sin permiso. E 40 días? 40 días. Tu date cuenta, 2 anos tuve. E a casa tamén facía falta, pero eu dixo, non, eu me marcho no pueblo onde quero. Xa tiña medio arreglado para marcharme para Argentina, que tiñamos ali familia e tal e cual. Bueno, se quere venirte, ven, pero... E aquí me fui casar, só viño no 50. En 50. En outubro. E habías traballado antes ou non? Porque unha vez que viñeches aquí xa deixaste de traballar por fora, xa sempre traballaches aquí, non? Sí, sí, pues voy a axudar ele ao pai, cando tal, pero pois xa aquí. Entonces os ogros, como xa iban así medio tal, que eu non entendía de muiño, mas que me practicou un pouco, ele a sogro vello xa non podía moito. E desde que eu acudí, dixen, bueno, pois, entonces, e cheguei aquí, fui a cumprir unha báscula. Porque despois o servicio de trigo autorizábanos a cobrar un 5%. Pero eso foi culpa deles, por eso me quedé. Venderonlo todo, en venta. Que non é... Todo. Fomos ao notario, o notario xa era vello e dixo: llevo 42 años de notaría y es el primer caso que se me da. Los jueces confiaban. Por eso dije yo, miren ustedes lo que hacen, que ustedes venden. Decía a sogra, o neno non nos abandona. Sempre me chamou o neno. O neno non nos abandona. E aquilo sigo me mordendo. Entonces, traballei, non sei se 2 meses na Renfe e habitual. Pero pouco tempo. Non máis, 2 meses. 2 meses. A saliron máis empleados que plazas había en Ponferrada. Había máis plazas que opositores fora do corallo. O pueblo este daba aí moita vida, non vos cabía aí. Mira, primeiramente eran 10 obreiros e o capataz. Eses eran aí diarios. Claro, despois todo Dios se foi empleando por aí. Había estación, había jefe de estación... Carallo, había jefe de estación, había 2, 3 guardaujas, un lampistero para limpar os faroles e eso. Había o factor, ya había os relevos, e entón se daba. Pero usted solamente se dedicou aquí a isto, non? Sí, o primeiro do pai, eu estuve en vacas, estuve en bois, estuve en becerros, eu patía moito tamén, Bueno. Eu viña moito, eu fui aos bois a Portugal. Aquí, aos bois? A Aos tratar bois. De tratante? Sí, e vos vendías moito e daronme cartos. Sabe, vendías... Nunca tuveches problemas de que te atracaran por aí ni nada? Bueno, pois foi suerte. A min nunca me faltou, ni nunca se meteron comigo. Mira que nada. Anduvo moito por aí, andaba... Este pueblo foi moi castigado pola Guerra Civil, verdad? Por ser Non foi capaz... castigado, é que ali era onde pararon. En 6.000. Sí, sí. En 6.000, na Balsada... Bueno, na Balsada, o ano pasado, e aquí no Guaredos. En Alvaredo, non? Sí, no Guaredos pararon moito. Aquí a maior parte traballábase con bois. Sí, sí, sí. Sempre, non sempre con bois. E depois estuve en vacas, e depois aquí había a tega, porque o muiño cobrábase por tega. Por tega. Sabes, ainda estaba aí na moxega, sabes. Estaba ali marcada unha tega, 2 tegas, 3 tegas, 4 tegas. Sí, que era, en función... Que era o que levaba. Claro. E entonces cobraban cada tega, cobrábase unha maquilla que tiña unha medidinha. Sí, sí, sí. Ainda tiño aí a medida. Sí, eu sei que por cada cerrado, digamos... Sí, eso, por cada tega unha medida. Eso cubriu, cando viñen eu xa para aquí, logo xa se empezou, porque daquela despois xa houve que legalizar o muiño, houve que apuntar os clientes, tiño o libro, ainda me levaron aí un que dixo, encho volver, non volver. Un grande. É un mal feito. Claro. Quen foi, non sabe, non? Non sabes que a pouco dixo, cuño, hai de sacar unha fotocopia e encho volver. Tiño o libro de registro que había que ir ao servicio, había un servicio de trigo en Lugo.
Os moliñeiros. Sí, sí. Había que ir dar os partes ali, cada... Como se fora unha industria. A Quiroga. Sí, era. Claro. Sí, había que estaba, viña hecho a sanidade, había que pagar a sanidade, non había nada. Sí, sí. Había que pagar, pero... Eso era en Quiroga, non tiñes que ir a dar... A Lugo. Aló. A sanidade estaba en Quiroga. Vendo está Caracoles, creo. Sí, sí. Isto é moito máis velho que o ferrocarril, agora non, algo así. Sempre que arriba recordo eu, home, que non era ningún. Pero aí había un, aí no Dorrañas, outro do teu Valentín, que xinda despois usou o ferreiro para machacar o ferro. Ya había, lo menos, por este rollo 5, e polo de Centrais 1, lo menos 6, se dice, mira que fíjate, vamos, nós mandaba misterio, e eu teño dito 100 veces, digo, pero quanto traballarían os abuelos? E quanto traballou o pai? Sí. E traballamos. Antes para encontrar un que non houbera, 100 dicías unha cousa, que eu sempre foi o que dixo o meu pai. Se a palabra debe ser unha escritura. E así era. Pero, era, claro que era. E ahora a escritura non vale para nada. Que digas algo que eso. Todas son mentiras. Total. Mentiras. Bueno, pois eu, mire, eu fui feliz. Eso me refiero. Eu fui feliz. E sigo sendo feliz.